Nós viñamos aquí ao García Barros a facer un mesado para a súa cafetería, un mesado que foi feito totalmente por nós e artesanal 100%, paso a paso, cada medida. Sacamos o papel xa, vale? Outro que colla os tornillos xa. Pois cos nosos compañeiros do IES Antón Losada Diéguez serigrafiámolo e fixámolo correctamente para que poidan disfrutar do seu novo mesado. Tivemos a oportunidade de arreglar o chan do salón de actos, xa que os alumnos tropezaban, entón nós o que fixemos foi facer unha axuda aí que fixo que agora este perfectamente todo e pois tamén artesanalmente feito por nós.